Cornide é do povo, a Casa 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 Cornide é do povo. Estamos hoxe aquí, como sabedes, as 9 persoas denunciadas pola familia Franco, denunciadas por reivindicar a devolución de Casa Cornide ao patrimonio público. Casa Cornide, que como sabemos tamén, é un inmoble que foi expoliado durante a ditadura. Estas 9 persoas que estamos hoxe aquí, entramos no xulgado coa fronte alta. Estamos orgullosas e orgullosos do que fixemos, pois tamén pretendíamos, con esta acción, activar a todas as administracións que teñen competencia neste tema. Por un lado a Xunta de Galiza e por outro ao Concello da Coruña. A familia Franco pode denunciarnos todas as veces que queira por accións como estas, pero o que non vai a poder facer nunca é roubar a dignidade do povo galego e moito menos a nosa. Até hai 2 anos, na Casa Cornide estaban as estatuas de Abraham e de Isaac do Mestre Mateo. Sabemos o que hoxe iso simboliza, pero tamén sabemos que hai moito outro patrimonio que non está aínda debidamente identificado e localizado, por lo tanto, corremos o risco de perdelo. E iso é o que temos que evitar toda a sociedade galega. E creo que os 9 da Casa Cornide, os 9 compañeros e compañeiras, son un bon exemplo e unha boa lección de dignidade, de responsabilidade e de xenerosidade co povo.